Eu son Balbino, un rapaz de aldea. Como a quen dis, un ninguén. E ademais, probe. Bueno, cando había que había que traballar para o campo, logo, mellor dito, si, para o campo, xa non se podía ir á escola. Os profesores pegaban ou maltrataban os alumnos ou... Algúns sí, outros non. Porque había os que eran de familia pobre e teñen andado a patadas con eles polo... Vale, e os ricos non lles pegaban tanto? Non. Levantábamos a mañá, desayunábamos, íbamos para a escuela, viñamos, xantábamos, marchábamos para a escuela para xogar un pouquiño, e cando lle traían leña ao profesor, facíanosla meter. Non nos gustaba traballar. E cando caían as follas no outoño, tiñamos que lle agarrar. Había uns árbores que se chaman plataneros, e facíanos agarrar folla por folla para lle botar no cortello aos porcos. E iso fastidiábanos moito, non podíamos xogar. Pero pois facíamos unha vida normal. Eu fui sempre á escuela, como ides vos agora. Como era a vida na escola? Era moi divertida. Íbamos todos xuntos, pasábamoslo moi ben. Faltaches algunha vez á escola? Non, eu nunca, máis un hermano que tiña un pouco maior que a mí, pero as dúas hermanas maiores, esas iban moi poucas veces, iba unha á tarde e outra á mañán, porque tiñan que traballar. Por que non fuches á escola? Porque non me mandaron. E por que non te Non me mandaron porque eu tiña 3 irmãos maiores que eu e tiñan que ir facer o servicio militar. Entonces mandaban a meus irmãos á escola e eu quedaba na casa porque tiña que facer o traballo da casa, facer as camas, barrer, limpiar, irlle carretar a auga porque tiñamos a auga fora da casa e había que ir con balde buscala á fonte e tiña que ir eu porque miña irmá era 3 anos e medio máis nova que a min e era a que era detrás de min e non valía para ir co balde á auga. Entón mandabanme a min. E chegábamos á casiña e non había que nos axudar a facer os deberes. Iso, ainda íbamos cas vacas, e levábamos o libro, e estudiábamos o que podíamos nós. E ibades todos os días á escola? Íbamos cando podíamos. Algún día se cada un íbamos porque tiñamos que traballar na casa. Pero noso pai sempre nos mandou todo o que podíamos. Todo. E ti ibas á escola? Pouco, porque tiñamos que traballar. Eu tiña 14 anos e non sabía ni A, ni O, ni nada. Tiveches algunha experiencia que che marcaran no colexio? Pois sí, porque nós non íbamos ao colegio. E cando íbamos, como tiñamos fame, salíamos ao recreo, e íbamos á casa dos veciños, eu tiña ali unha tía, e comía as codelas de pan, as codes de pan, o abría que las comía o miolo, a cousa, e eu comía e guardaba as codes para min. Cando eu ao recreo, en vez de estar no recreo, iba ali a comer as codes á casa daquela miña tía. Iso que me marcou moito a min. E como viviches ti a escola? Éramos moitas nenas, moitas. E unha maestra sola. E un libro, un libriño, chamamos unha enciclopedia, e así que en cada semana, cada día, unha lección. Agora é lengua castellana, non sei como é, antes era gramática, geografía, cada día así unha milla. Vivímos como vivimos? Como queres que te diga que vivimos? Vivímosla ben. Empezábamos con 6 anos e terminábamos aos 13. As nenas íbamos a un sitio e os nenos iban a outro. Dixe, bueno, íbamos a mañán e viñamos comer á casa e volvíamos á tarde, os que podíamos.
e levábamos unha maletiña cas cousiñas que tiñamos, non había o que hai hoxe. Levábamos unha pizarra, un pizarrillo, e tiñamos un tinteiro cunha pluma para escribir, non se podía. Pois un día tiñamos, unha tarde tiñamos doutrina, outra tarde estudiábamos no mapa, e despois tiñamos unha enciclopedia na máis. Non é como vos que tedes unha man de libros, tedes un montón de libretas, nós tiñamos unha libreta e unha enciclopedia na máis. E despois tiñamos a pizarra, que escribíamos nela con un pizarrillo e rompíanos o pizarrillo en 1000 pedazos, e despois aí riñénolo o profesor, pero que a nena non solía ser malo o profesor, máis ben castigaba os nenos que as nenas. Pois había un tomo que había todas as materias, había matemáticas, había geografía, había historia, había todo, chamaban a enciclopedia. Pois a escola que eu iba era unha escola nunha habitación, nunha casa particular, donde facía moito frío, donde íbamos de 6 anos hasta mellor os 15, era unha escola solo de nenas, de todas as edades. Bueno, había de todo, profesores daquelas, a cultura era cativa, non é como hoxe, que sabides de todo, pero daquelas había un libro que traía xa todo o que ibas a estudiar, todas as cousas que tiñas para estudiar, despois escribir, ir ao encerado para explicar as cousas e toda esa cousa. A escola era unha escola moi primitiva, moi falta de recursos, falta de medios, falta de todo, falta de imaginación, de locais moi destartalados. Normalmente non eran locais públicos, eran locais privados que alugaban con esa finalidade. O material reducíase a unhas cantas mesas bipersoais, onde se sentaban 2 rapaces a par, ou 2 rapazas. Se a escola era unitaria, rapaces nun local e rapazas noutras, se eran mixtas no mesmo local, pero os rapaces a un lado e rapazas a outra. E despois o material escolar reducíase a un único libro que se chamaba enciclopedia, que había 3 graus, elemental, medio e superior, e un caderno para escribir, un caderno con dobre liña para escribir, unha pizarra que se borraba coa manga, a máis con cuspe, e pouco máis. Nada máis, prácticamente non había máis. Bueno, o que non faltaba era o catecismo, ese sí. Si, naquele entón, naquela época, os castigos físicos estaban autorizados e era fácil que incluso por detalles nimios, como era que che caese un borrón nunha libreta ou que cometese unha falta de ortografía, que che caese un cachete ou unha lapada. E despois, peor aínda, serían os castigos psicolóxicos, aqueles que, por non acertar, por non dar unha resposta correcta ou por decir algo fora de tono ou tal, fixesen burla de ti, que che doía moito máis aínda que a variada ou co sopapo. E fomos nós unha vez, e fomos aquí de riba, e eu non sei quen foi comigo, fomos unhas 5 ou 6, e furamos, xogando na escola, claro, xogando cousa, por ali os casou, depois rompemos unha regla ao maestro. E outro día, cando veu o lunes, dixeronlle que fora eu.
E desde onde estaba, que estaba como desde aquí, porque había, claro, a resta das mesas, como eran tantos, chegaba a casa como daqui ao portal, a restra. Foi Maruja que lle rompeu a regla, foi Maruja, colleu a regla, era de madeira, claro, e mandou-me desde da lata, como uns 20 metros, mais, por aí, e clavou-me aqui na cabeça, e vim sangrando para a casa como um porco, e meus pais non me deixaron mover. Podíades vos xuntar nenos e nenas nas clases e no recreo? Sí, todos xuntos, de todas as edades. Nos dous sitios? Nos dous sitios, aí xogábamos no recreo, todos xuntos. Agora, nos meus tempos, era que as nenas íbamos solos e os nenos solos. Depois houve unha temporada que xuntaron nenas por nenos, as nenas íbamos con un uniforme e falábamos galego. No recreo falábamos todos galego e éramos todos iguales, non había diferencia entre uns e outros cando nos xuntaron. Primeiro había unha aula só, estábamos todos xuntos, depois, aos 2 anos, fixeron unha escola grande, e aí xa nos separaron os nenos para un lado e as nenas para outro lado. E depois ao recreo, pois, estábamos sempre xuntos, xogábamos xuntos. Bueno, 2 filas de bancos, os rapaces todos da parroquia, un lado e outros ao outro, pero todos mezclados. Habería algunha diferencia entre os rapaces e as rapazas na escola? Non, escoitábamos todos o que dicía o maestro e cada un. E vos sempre. E entonces había diferenzas entre os nenos e as nenas? Non, a diferencia había cando eran maiores, pero de pequenos non. De pequenos eran todos iguales. Non había diferencia. Pero ibades todos á mesma escola? As nenas iban a unha escola, un maestro tiña un rabaño de rapaces e a maestra outro rabaño. E había escola de rapazas e rapaces en algún sitio. En outros, ao mellor era todos xuntos, según. Elena es una niña muy bonita y muy querida. Lava, cocina, plancha, cose, barre, estudia y todo lo hace con gusto y alegría. Papá se despide, el nene lo saluda con la manita. Mamá vuelve a sus tareas. Mamá limpia, mamá cocina, mamá cose. A enciclopedia era a mesma para todos, pero as rapazas tiñan unha clase especial de labores, que era, non sei se sería os sábados, ou ben pola mañá ou ben pola tarde. E os rapaces, non sei, naquele entón penso que sería educación física, distinto das rapazas que penso que non tiñan ou se a tiñan non a practicaban. Eu nunca vin facer gimnasia, por exemplo, non? Correspondíase co rol social que posiblemente despois adoptasen uns e outros. As rapazas pa casa e os rapaces pa fora, traballar fora, traballos máis virís, e as rapazas máis delicadas, máis da casa, máis nais de familia, etc. O rol social que se pretendía que adquirisen despois de maiores. Ollo agora ao pazo do Marqués e recordo 12 pupitres con tinteiros de chumbo, unha mestra, unha aba con braseiro, o home da cruz onde estivera a imaxe da República, cartéis con himnos e oracións, vidas de santo, infernos do Padre Astete, riolas de monarcas e batallas, 5 frechas e un xugo, e a lingua oficial a dos señores, que non me cansa, que non me cansa. E podíades falar galego? Sí, en todos os lados. Falábase sempre o galego,
Na escola, mas sin ser na escola. Falábase galego na escola? Na escola, cos profesores non. Entre os nenos, sí. E castigábamos cando falabades? Non, non recordo que me castigaran. Ti cando ibas á escola podías falar en galego na clase? Non, falábamos como sabíamos, pero o gallego cerrado como hoxe non. Así un gallego como se fala hoxe na televisión ou por aí, non. Falábamos un castellano mal falado. Os profesores en que vos falaban? O profesor falaba en castellano. Vos no recreo podíades falar galego? Nós podíamos falar, tiñamos libertad para falar de calquera maneira, pero o galego cerrado non nos sabíamos falar tampouco. Ya non sabemos hoxe. O profesorado en que lingua vos daban clase? En castellano. Entre os compañeiros, en que lingua vos comunicabades vos no colexio? O gallego chapurriado. Na escola deixábamos falar galego? Entre nós sí, pero entre o profesor non. E que pasaba se falabades diante do Bueno, profesor? decíanche que tiñas que falar porque nos falaban o castellano. Podíase falar en galego? Eu que teña acordo, sí. Que me acorde, creo que falábamos galego. E salíamos ao recreo e xogábamos ali aos xogos que había daquela e falábamos todos galego. Poñíamos castigos por falalo? Non, non, E na escola coñecíades a Rosalía de Castro? non. Conocíamos a Francisco Franco, Monte, caudillo de España, pola gracia de Dios, aquela merda toda. Falabades Falábamos galego? castellano, Marve. Podíades falar galego? Na escuela ler é todo en castellano. En galego podíades falar sin problemas? Galego entre nós e entre nós. Os maestros falaban todos castellano tamén, os profesores. Entonces, en que lingua aprendiches a ler e a escribir? En castelán ou en galego? En castellano, todo en castellano, todo. Liades algún libro en galego? Un libro? Sí. Un libro levábamos o catecismo. Pero estaba escrito en galego? Non, nada de galego, nada. Naqueles tempos non había nada de galego. Entonces non o podíades falar na escola? Na escola, fora, que nenas son unhas casoutas, pero na escola, unhas casoutas, falábamos gallego, pero despois que a maestra era todo castellano. E logo por que non lle podíades falar galego? Porque non estaba autorizado daquelas iso. Agora sí, pero antes non. Era todo castellano. De cando fun para o colegio, eu cheguei ali, e ainda non tiña 10 anos cando fun, e miña irmá xa levaba máis tempo. Entonces, cheguei ali, eu falaba como falaba na miña casa, que falábamos o gallego popular, que non era o gallego tempo. E chamoume miña irmá a un lado e díxome: aquí non podes falar así, tens que falar de outra maneira. E desde esa xa non pude falar máis ali o galego, hasta que volvía para a miña casa. E os profesores falábamos en castelán? En castelán sempre, non se podía falar en galego. Dabades galego na escola, non? Non, nada de gallego. Dábamos o catecismo, era a religión, o catecismo, e estudiábamos a tabla, e era todo castellano, gallego nada. Non, porque ao estar ali había que falar castellano que a maestra, había que estar calados. E fora, agora era gallego, pero non dentro non. Pero se iba ao médico ou se iba... Era castellano, e a misa tamén, o cura tamén era todo castellano. Cando se íbamos confesar, era castellano, e o cura tamén falaba castellano. Agora non sei se fala castellano, senón que non vou á misa. Podíades falar galego? Falábamos galego, pero obligábanos a falar castellano. E había profesores que apoiaban o galego? Eu salín moi cedo, caso non cheguei a iso, pero eu penso que non. Non apoiaban nada.
Pero, bueno, está prohibido falar galego nas escolas. As contestacións había que dalas sempre en galego, pero os mestres tampouco eran excesivamente rigurosos e entre nós nos comunicábamos en galego. O que sí, que cando a resposta en castelán non era correcta e nos pasábamos ao galego, pois había certo ton irónico, burlesco, o que, claro, aos rapaces nos causaba unha profunda desconsideración e nos acomplexaba e nos impedía que nos expresásemos moitas veces como pensábamos libremente por temor a eso, a equivocarnos, a meter a pata e como consecuencia que fixesen burla de nós. O proxecto lingüístico de Franco era o mesmo co proxecto político, unificación total en todo o Estado español, que non houbese distinción nin en canto ao pensar político, nin ao pensar lingüístico, nin ao pensar religioso. Todo iso contribuía á unificación e á solidez do franquismo. É dicir, o proxecto lingüístico ia cara aí. Non podía haber máis que unha soa lingua, unha soa religión e unha soa maneira de pensar, que era a del, claro, evidentemente. Ben, na miña casa contan que lle metían pedras nos bolsillos por cada vez que empregaban unha palabra en galego. Así, despois, enchían os bolsillos de pedras e mandábanos correr. Esta persona non corría porque tiña vergonza que lle caeran os pantalóns polo peso das pedras. A nosa maestra un día, unha escoliña, aquelas que había durante a guerra, despois da guerra, dixo un día, na escola podíamos usar o galego tamén, pero, bueno, os libros estaban en castelán. Dixo un día, de aquí en adelante, todo en castellano, dentro e fora da escola, porque lle ordenaran a ela, dentro e fora da escola. Ela camiñaba como 1 kilómetro cando salía das clases, e as nenas acompañaban, sobre todo as nenas, iban con ela, coñen unha floriña na cureta, deixaron de acompañala. Aquelas nenas dáballe vergonza que pola aldea adiante se escoitara falando castellano. A la escola había esa represión, na escola, en todos lados, tal que os rapaces pensaban, e os non rapaces tamén, que falar galego era falar mal e falar castellano era falar ben.